Bueno, agora estamos aquí no cemiterio da parroquia de Beluso, donde acometemos hai escasas semanas, como me gusta a min definila, unha moi fermosa actuación que supuso transformar este espazo no que estamos, que é a parte máis antigua do cemiterio de Beluso, donde ata non fai moito tempo aquí había unhas árbores moi grandes que creceran nos últimos anos dunha forma bastante descontrolada, que ademais supoñía un perigo para a seguridade das persoas, posto que con motivo dos temporais pois sempre había algunha pola que se desprendía, que colgaba, e tivemos que, en primer lugar, levar a cabo pois esa tala desas árbores, o que suscitou tamén, bueno, pois certo interés e certa polémica tamén, non, desa primeira actuación, pero obviamente esa primeira actuación tiña unha intención moi clara, que levar a cabo pois unha segunda actuación que consistiu no que podemos apreciar, que foi no asardinamento desta parte tan noble e que nos evoca recordos tamén dese pasado. Aproveitamos esta actuación para mellorar a accesibilidade desde a entrada principal cunha rampa en granito, pero que tamén nos últimos 3 anos acometemos dúas actuacións moi importantes, non? Que supuso a instalación dos nichos pola parte interior da fachada da entrada principal, tamén para que as persoas que non dispoñan dele a necesiten que poidan solicitalo ao Concello, e tamén a pavimentación dos diferentes camiños. Por lo tanto, pois este conxunto, este compendio de actuacións, creo que conseguiron unha mellora importante en canto tamén aos servizos para as persoas que veñen a diario ou que veñen esporádicamente ao cemiterio e que notaron esa transformación, non? As lápidas pois estaban tamén algunhas en moi mal estado e o que procuramos, pois, como digo, unha actuación integral que permitise mellorar todo este entorno e darlle pois, un acabado estético moito máis agradable. A verdade é que as veciñas e os veciños da parroquia de Beluso pois, nos trasladaron tamén a súa ilusión pois, polo resultado tamén desta actuación tan importante.